Esta semana hai moita información que nos leva máis aló das nubes, estrelas, naves espaciais, astronautas, todo moi variado e interesante. E para que o entendamos, contamos como sempre coa axuda do noso astrofísico Borja Tosar. Borja, que tal? Moi bons días, como estás? Moi bons días, Evi, moi bons días a todos. Bueno, a actualidade ten nome de muller, creo, non? Ariane, non? Que un novo cohete que ten a Europa como ideadora, posible explotadora nun futuro. Contanos un pouco que é este Ariane 6. Pois o Ariane é o foguete que temos no que é Europa. Os europeos temos o foguete que se chama Ariane. En principio había outras versións, o Ariane 4, o Ariane 5. Neste caso, que se probou a semana pasada e que saliu parcialmente con éxito, o Ariane 6, a nova xeneración de foguetes europeos. Non? É un foguete europeo pesado, que pode levar cargas ben pesadas ao espazo, ou pode levar un montón de microsatélites. Entón, é un foguete tremendamente estratégico para ter acceso ao espacio, polo menos europeos. Unha parte de España, entón unha parte pequena, igual de 1%, do 0,5% de todo este foguete, pois é galega. Ves, eso é unha cousa moi importante. De todas maneiras, ti chamas a atención sobre un punto, Borja, moi interesante, e é que a carreira espacial parece que leva dúas velocidades, non? A velocidade de Elon Musk, o SpaceX, e despois a velocidade de todos os demais. Quizá este nace un pouco xa, non digamos obsoleto, pero sí un pouco por detrás dos demais. É obsoleto. O sea, eso sí que é verdade. Vale. É moi eso, a ver. Sen darlle moitas As voltas. cousas hai que estar Elon Musk neste momento, SpaceX, a compañía de SpaceX, ten lanzadores completamente reutilizables. Neste momento ten lanzadores completamente reutilizables. A semana pasada deu o primeiro fallo, o primeiro Falcon, subindo satélites en 200 lanzamentos, o sea, que moi fiables. E o que ten que ser totalmente reutilizable, que é moito máis barato acceder ao espazo. Este non é reutilizable. Cada vez que se lanza un Ariane 6, se desbota todo, o sea, isto é para botar todo. Entonces hai que volver a facelo. Entonces é moito máis caro, pero sí que é moi estratégico ter nosos europeos un foguete específico, porque temos acceso ao espacio sin depender de Estados Unidos, de China, de Rusia, podemos acceder ao espacio como queramos. Claro, e é como se fixo sempre, ademais, se cousa unha tecnoloxía que, en principio, debería de funcionar ou funcionara. Mais cousas, astronautas, falando de tecnoloxía que funciona non funciona, astronautas, estación espacial, que sucede ca Starlink que nos puxo a todos nerviosos esta semana? Bueno, salen noticias un pouco exageradas de que hai uns astronautas atropados na Estación Espacial Internacional. E iso foi o que oímos, Borja. Sí. Claro, eso parece entrada de película, non? O sea, de película que vai acabar mal, non? Sí. Non é o caso, non é que estén atrapados, o que pasa é que se estaba probando unha nova cápsula, no espacio hai un montón de cousas novas, o Ariane 5, Starliner, a Starship de SpaceX, hai un montón neste caso, o problema de Starliner que é unha cápsula que deseña Boeing, que está fabricada por Boeing, que está deseñada para subir astronautas á Estación Espacial Internacional. Que lle pasou a esta cápsula? Que é o primeiro voo tripulado, é unha cápsula que tivo varios fallos, que ten varios escapes de combustible, e que logo, axustando a cápsula para intentar atracar na Estación Espacial Internacional, que é unha manobra tremendamente complexa, resulta que os motores non deron todo de sí, empezaron a hacer algunha cousa raras, algún fallo informático. Entonces, aínda que atracaron con seguridade, en este momento pensan que poden baixar con total seguridade nesta cápsula, pois por precaución están comprobando, pero non é que estén atrapados. Poderían baixar, pero non queren arriscar nada. Utilizar o procedimento completamente o máis seguro que poidan. En todo caso, a cápsula era de Boeing, e Boeing vai a carreira leva nos últimos anos. Non sei eu se isto será outro paso máis cara, non digo a desaparición, pero polo menos a que deixen de confiar na carreira espacial. Boeing é un clásico na carreira espacial, sen dúbida, pero bueno, neste caso a Starliner, que era a súa opción para subir astronautas á Estación Espacial Internacional, chegou moi tarde, con moitos retrasos, con moitos fallos. SpaceX adelantou totalmente que a súa cápsula Dragon, que é a que se utiliza neste momento para subir astronautas, e que en caso de que estes astronautas tiveran que baixar por un fallo na Estación Espacial ou porque veña unha basura espacial ou calquera cousa, pois sube unha Dragon e o poden baixar, o sea que non é que estén ali atrapados, non? Habería que chamar... E logo tamén os avións mal. Habería que chamar a competencia. Fíxome moita graza, por certo, estes son os astronautas que están ali. Miren os pelos da astronauta, que non é porque este así, por este asunto de que están ali arriba non saben que baixar. Iso pola gravidade, a verdade. A imaxe está moi chula. Acabo de dar de conta, Borja, de que lle chamei Starlink, porque hai tantos nomes, e ti non dixeches nada, moi amable, Starliner, vale? Starliner, como se chama esta cápsula, o Starlink é o sistema este de satélites, non, que utiliza. Estaba clarísimo. Elon Musk. Ben,
Máis cousas, agora imos ir moito máis aló, pero moito máis preto porque igual, se temos un telescopio, non sei se a simple vista se poderá ver este caso que nos chega dende Corona Borealis T. A ver, vai haber unha explosión por esa zona, non? Sí, no universo hai moitas explosións. O universo é un sitio moi violento, temos a sorte de que é moi violento, pero as escalas de tempo son moi amplias, entonces non nos tocan explosións os seres humanos habitualmente porque son moi raras, o sea, tardan moito tempo. Pero cando acontecen son tremendos. Neste caso, esa imaxe que estamos vendo é unha recreación de como é. Hai dúas estrelas na constelación de Corona Borealis, que é o sistema T Corona Borealis, Sí. na que unha estrela está probando combustible a outra estrela máis grande. E sabemos que está a punto de estoupar. Estopa cada 80 anos e máis ou menos pensamos que pode estopar entre esta mesma noite ou pode estopar dentro de uns meses ou como moitísimo dentro de un ano ou 2 anos. O sea, non sabemos cando vai estopar, pero sabemos que é seguro. Observando o ceo a simple vista, hai unha constelación que é Corona Borealis e que nos próximos meses ou anos vai aparecer unha estrela nova na constelación uns días solo uns. É alucinante, realmente, porque ademais ese sistema de dúas estrelas, unha que vai collendo enerxía da outra ata que non pode máis, nun momento estoura e crea a impresión de que nun lugar do espazo aparece unha estrela nova, non? Eso é increíble. Chámanse novas por eso, de feito supernova, que é o que estamos acostumados a pensar, non en supernovas, ven precisamente de nova. Bueno, no caso de supernova é que son moi gordas. Pero as estrelas novas se levan tocando moito tempo, e o que ven de novo, e o que significa é que tivas estrelas normalmente a simple vista, e de pronto aparece, os antiguos veían de pronto, que aparece unha estrela nova, que chamaban nova, estaban uns días e se iba. Neste caso está nova. Sí. Ademais, digo que ademais de súpeto, imaginen vostedes a explosión, a distancia que está para que apareza de súpeto durante os días se poida ver dende aquí, dende a terra. Bueno, pois, Borja, moitísimas grazas por facernos soñar. Imos quedar un pouco con esas imaxes evocadoras do que está sucedendo nese lugar do espacio. Grazas, Borja. Moitas grazas, Evi. Unha aperta. Graciñas, unha aperta.